Hai moitas formas de interpretar Galicia. A mellor é a túa. 25 de xullo. Toca celebrar. Xunta de Galicia. Gústasme moitísimo. E ti gústasme de aquí á lúa. Pois a min gústasme máis que o mexillón de Galicia, que ademais de ser cultivado nas nosas rías, aporta proteínas, potasio, vitamina B12 e omega 3. Cando se trata de escoller peixe e marisco saudable, frescos e de sabor auténtico, Galicia sabe. Galicia sabe a amar. Presume de verde. De renovarte. De atopar o teu lugar. De deixar pegada. Presume dunha industria que crea futuro e emprego de calidade. Dunha Galicia que lidera. Galicia presume de industria. Hola, rapaces. Hola, ti tamén bebes agua sana? Sí, claro, é a que bebo de toda a vida. Mamá, di que é mellor para os nenos. Iso aprendeu no fallanos da vosa boa. Nós tamén queremos. Xa aprenderedes, o importante é que coidarse. E ademais está boísima. Ser ti é consentir, pero tamén é coidar. Agua sana. Coidar deles é escoller ben. Aguasana se encuentra situada en una de las laderas de Agroba, en el término municipal de Bayona, Pontevedra, a 270 metros sobre el nivel del mar, en una zona verde, de gran belleza y libre de toda contaminación. A pie de manantial se sitúa la moderna planta de envasado, con un proceso de embotellado totalmente automatizado para mantener la pureza original del agua y asegurar la adecuada conservación de sus propiedades naturales. Disponemos de 3 líneas de envasado, 2 para el envasado PET y 1 para el vidrio. Aguasana está plenamente concienciada y comprometida con el medio ambiente, cuidando los manantiales y su entorno de forma sostenible y contribuyendo a la correcta gestión de sus envases, utilizando el vidrio y el PET que mantienen las cualidades del agua inalterables y además son reciclables. Las principales características de Aguasana que la diferencian de otras aguas envasadas son su débil mineralización y su bajo contenido en sodio. Aguasana no solo quita la sed, te cuida.
Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, doulles conta dos asuntos máis importantes sobre os que tratamos e adoptamos acordos. O primeiro, estamos en vísperas do Día Grande de Galicia, o 25 de xullo, saben que o 24 é a entrega do galardón máis importante, que se entrega dende a Xunta de Galicia, que son as medallas de Galicia. Este ano as medallas, saben que nos últimos anos especialmente sempre tentamos darlle unha orientación, unha mensaxe a entrega das medallas a través dos galardoados e galardoadas. O ano pasado foi poñer en valor a cooperación con Portugal, nestes anos anteriores foi o Camiño de Santiago, a nosa música, o noso audiovisual. Este ano queremos facerlle un homenaxe á colectividade galega no exterior. Un recoñecemento non só os que durante moitos anos, hai décadas, tiveron que sair de Galicia por diversos motivos e nunca esqueceron as súas raíces, senón tamén, e especialmente, os seus descendentes que, integrándose perfectamente nos países de acollida dos seus pais, avós, bisavós, desenvolvendo papeles importantes como nacionais deses países tamén, nunca esqueceron as súas raíces e siguen exercéndoas nos lugares onde viven. E, polo tanto, son un gran exemplo de integración, de talento, de esforzo, de traballo e siguen contribuindo a engrandecer non só os territorios nos que naceron, senón tamén os territorios dos que siguen formando parte e formaron parte os seus antepasados. E, polo tanto, hoxe acordamos concederlle a Medalla de Ouro de Galicia a 4 galegas do exterior, que son un exemplo do compromiso de que todos os cidadáns, nacesen onde nacesen, fan medrar o seu país de destino, pero nunca esquecen a Galicia. Son 4 medallas. A primeira será para Claudia Álvarez, que é empresaria argentina de orixen galega que preside o grupo Álvarez Argüelles Hoteles. É un negocio familiar, iniciouse en Mar de Plata e agora ten hotéis por diversos puntos de América e, ademais, sigue mantendo un forte vínculo con Galicia e tamén con España a través do seu cargo como vicecónsul honoraria de España en Mar del Plata. A segunda medalla será para Beatriz Gil, que é fiscal xefe de menores no cantón suizo de Argovia. Mantén unha estreita colaboración co asociacionismo galego na cidade de Zúrich e en toda esa zona e participa activamente en actividades culturais e sociais da colectividade galega. Homenaxeada tamén Carla Angola, filla dun ourensá exiliada tras a Guerra Civil, que hoxe é unha das xornalistas máis influentes en Venezuela. Traballou 18 anos en Globovisión como presentadora na lista política, vive agora en Miami, onde dirixe a súa propia plataforma de comunicación digital na que conta con millóns de seguidores. E, por último, galardoada tamén a odontóloga brasileira Camila Fernández, unha das profesionais de odontoloxía máis reputadas no Brasil. Unha actividade científica académica moi salientable e, ademais, un estreito contacto coa súa terra de orixe. Durante anos exerceu como presidenta da Asociación de Empresarios Galegos en Río de Janeiro. Por lo tanto, estas 4 mulleres, por sí mesmas, pero sobre todo polo que representan de integración nos seus territorios e conexión estreita coa terra da que tamén sinten que forman parte, lo que simbolizan perfectamente o cometido, o obxectivo buscado coa concesión destas medallas Galicia. Noraboa ás 4 e noraboa a todo o que representan as súas familias e a colectividade galega no exterior. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Educación, hoxe autorizamos incorporar, xa para o vindeiro curso escolar, que empezaba o mes de setembro, 900 profesores máis na etapa de educación secundaria. Con que obxectivo? Pois doble obxectivo. Primeiro, garantir unha atención aos alumnos máis individualizada e tamén atender a diversidade e o ensino inclusivo nas aulas. Para este doble obxectivo, decía que son 900 profesores en total, 750, logo, ademais dun acordo
sobre os horarios cos sindicatos. A partir de setembro, estes 750 profesores máis nos institutos galegos de ensino público permitirán que os profesores, a plantilla de profesores e docentes, teña máis tempo para tarefas complementarias á propia ensinanza, as propias horas dedicadas a dar clase. Atención ás familias, gardas, proxectos educativos, xestión da biblioteca e das instalacións educativas que haxa nos diversos centros, en definitiva, tempo para, ademais de dar clase, que, por suposto, seguirán facendo actividades complementarias a esa actividade educativa de ensino directo. E decía que o dobre obxectivo complétase con 150 novos profesionais en secundaria para reforzar a atención ao alumnado con necesidades especiais, para seguir avanzando no ensino inclusivo. Destes 150 novos mestres que se incorporan, 100 son especialistas en pedagogía terapéutica e 50 son orientadores. Seguimos en educación, cambio de acordo, hoxe acordamos renovar a colaboración que vimos mantendo hai anos coa Comisión Fulbright para facer posible que o vindeiro curso existan 43 auxiliares de conversa nativos estadounidenses para o alumnado galego. Son casi 600.000 euros, dos cales a Xunta chega ao 90%. Digo que son 43 auxiliares de conversa en lingua inglesa que palían solo en parte a falla que vai haber dos auxiliares que financia o Goberno central, que deixou de facelo por unha disensión, unha controversia non resolta entre os propios ministerios, un conflito interno, para cuya solución a Xunta xa está un enorme compromiso co aprendizaxe das linguas. Aí están os índices e, polo tanto, estamos a ultivar un novo programa xa de carácter autonómico que palíe, cubra, ao menos en parte, o espazo deixado por esta retirada da financiación do Goberno central, e se engadirán, en todo caso, estes 43 alumnos das becas Fulbright. A proposta da Consellería de Facenda, tamén un cambio de acordo, pero un acordo relacionado coa educación, pasa que da Consellería de Facenda, polas súas competencias sobre a Axencia Galega de Novas Tecnoloxías, que é a encargada de adquirir o material informático, material relacionado con novas tecnoloxías, da Xunta de Galicia. Saben que hai anos que apostamos por un modelo híbrido no ensino, que, ao mesmo tempo que permite adquirir competencias digitais, non renuncia aos métodos de ensino tradicionais, tamén o papel, na parte correspondente. Por lo tanto, no que se refire ás novas tecnoloxías, é necesario ter material actualizado. En ano 2010 xa van máis de 40 millóns de euros investidos en adquisición de ordenadores para alumnos e para docentes que, lóxicamente, como todo o mundo sabe, teñen que ser renovados con periodicidade. É o que hoxe facemos neste acordo, 6 millóns de euros para mercar 8.000 novos ordenadores ultraportátiles para o alumnado que participa nos programas no modelo híbrido de ensino, competencia digital e soporte papel. 6.008.000 novos ordenadores. A proposta da Consellería de Medio Ambiente, seguimos reforzando a rede de observación meteorolóxica que tan importante, tan fundamental é para poder facer pronósticos con maior antelación e con maior precisión posible de fenómenos meteorolóxicos adversos, aparte do importante que ter unha información meteorolóxica de calidade. Por lo tanto, para cumprir este objetivo, hoxe acordamos investir 1,6 millóns de euros para introducir reformas moi importantes no radar meteorolóxico que a Xunta de Galicia ten no Concello de Cuntis e que vai supoñer, despois destas reformas, que este radar se sitúe a vanguarda entre os máis avanzados, e non o que máis, en determinadas predicións dos radares deste tipo que existen no noso país, en España. Ninguna outra comunidade autónoma vai contar cun radar e cunha tecnoloxía tan avanzada, e isto vai redundar, lóxicamente, na calidade e na fiabilidade na recollida de datos nas predicións. Vai poder seguir emitindo, ademais, información en condicións adversas ou moi adversas, fortes choivas, tormentas, granizo, sen ningún tipo de interrupción, co importante que supón isto nestes momentos, por desgracia, vímolo en algunhas ocasións. A previsión é que, despois deste acordo,
o radar se poida funcionar con estas novas capacidades no ano 2027. Cambio de acordo a proposta da Consellería de Política Social. Seguimos mantendo o noso compromiso no apoio ás vítimas da violencia machista. Entre estes apoios está facilitar a súa inserción laboral, darlles unha segunda oportunidade, ademais da independencia económica, cando menos a inicial, cando salen do ámbito do agresor. Por lo tanto, os autorizamos convocar axudas para que, a través de entidades sociais, que serían as encargadas de contratar a vítimas de violencia machista. Serían 600.000 euros para facilitar, como mínimo, a contratación de 30 mulleres víctimas. Outro acordo de política social. Fomos pioneiros, xa o coñecen, en implantar a gratuidade en todas as escolas infantís, as públicas, as dependentes de entidades sociais e tamén nas privadas. En Galicia, case o 65% dos nenos de 0 a 3 anos están escolarizados. Estos son 5 puntos máis que a segunda comunidade autónoma cun ranking de escolarización nestas cidades máis alto, que é o País Vasco, e 15 puntos máis que a media nacional. Somos a comunidade autónoma onde máis familias poden acceder a unha escola infantil gratuita. E para seguir facendo isto posible, aprobamos un orden de axudas para manter a gratuidade nas escolas infantís e nas de iniciativa social. Lóxicamente, haberá outras para os outros tipos de escolas, empezando polas que dependen da Xunta. Pero estas son para manter a gratuidade nas privadas e nas que dependen de entidades de iniciativa social. Son 47 millóns de euros, todo con fondos propios, a pesar das reiteradas promesas e compromisos anunciadas dentro do Goberno Central, tanto polo presidente Sánchez como por diversos ministros. A día de hoxe, a achega, estes 47 millóns de euros, son exclusivamente fondos da Xunta de Galicia. E, ademais, aumentamos un 4% as axudas respecto ao ano pasado para que as escolas poidan facer fronte ao incremento dos custes, calefacción, luz e as melloras salariais do seu persoal. Vai haber, ademais, un calendario único de matriculación para todas as escolas de iniciativa social e as privadas, e terán prioridade as familias nas que traballan os dous proxenitores ou, se son monoparentais, o proxenitor, as familias con que xa teñan irmás no centro e os fillos de persoal que traballe na escola. Cambio de acordo, paso sector privario, un acordo para seguir apoiando as cofrarías na mellora das instalacións dos portos e lonxas que utilizan a diario. Hoxe aprobamos a distribución definitiva de casi 7 millóns de euros, 6,8 millóns de euros, para 60 entidades, basicamente cofradías, distribuídas por todo o noso litoral, para seguir modernizando as infraestructuras e os equipamentos nos portos pesqueiros, e nas lonxas. As achegas para que van a ser? Pois para melloras de eficiencia enerxética, sensores, aumentar a eficacia e os aforros das cámaras de frío, instalacións de autoabastecemento, tamén melloras para seguir avanzando na seguridade no traballo e modernizar os equipos que garanten a trazabilidade dos produtos que agora mesmo se exixen para poder comercializalos. Sigo no sector primario, cambio de Consellería, Consellería de Medio Rural. Hoxe acordamos un convenio, asinar un convenio, autorizalo para colaborar, é a primeira vez que se vai facer co CSIC, co Centro Superior de Investigacións Científicas, en materia de prevención de incendios forestais. Van ser 330.000 euros, a Xunta achega unha parte, o resto é o CSIC, a Xunta achega 170.000 e buscamos dúas finalidades. A primeira, mellorar a execución e o seguimento que se fai das queimas prescritas, é dicir, aquelas que se fan de xeito controlado para previr futuros incendios. Que se vai facer? Pois un seguimento con toma de datos para avaliar como afecta este lume controlado, o solo, e como se recupera a vegetación despois destas queimas controladas. Esta é a primeira finalidade. Avanzar, xa digo, no seguimento das queimas prescritas. E outro é vixiar as zonas máis vulnerables á erosión tras os lumes. Hai algunhas zonas que sufren especialmente e o que se vai facer a través deste convenio un seguimento especial. Avaliar os riscos de erosión en cada área, desde onde é máis posible unha erosión despois dun incendio,
e tamén así poder determinar nas zonas, priorizar aquelas nas que a actuación é máis urxente. E sigo co medio rural, isto non é un acordo, é o cumprimento do compromiso que fixemos de transparencia en canto á execución dos convenios que temos asinados cos concellos para a limpeza de faixas. Un convenio a Xunta de Galicia a través da empresa pública SEAGA para apoiar aos concellos neste cometido. Xa son 213 concellos galegos os que solicitaron a adhesión ao convenio e deles 275, máis do 90%, xa teñen máis aprobado o necesario Plan Municipal de Prevención, que é necesario, ademais de adherirse ao convenio. A estes 300 concellos, a nosa intención é seguir apoiándoos pois nos labores de identificación dos propietarios de parcelas, en faixas secundarias, o recordatorio que teñen estes propietarios de manter limpios os terreos, axudamos os concellos nesas comunicacións e tamén lles axudamos a hora de efectuar as limpezas de xeito subsidiario cando non as fan os propietarios. E tamén hai axudas para mellorar as vías municipais que son claves para a loita contra incendios, ben porque poden facilitar a súa propagación ou ben porque son necesarias para chegar ata os lumes, os medios de extinción. Facíamos, como decía, balance hai unhas semanas, o primeiro balance, e agora facemos un novo balance que acredita que a Xunta, dende que fixemos o anterior, incrementou nun 40% as actuacións de limpeza en faixas secundarias no mes que pasou entre o balance anterior e este. Son 3.630 parcelas as que foron obxecto de limpeza. No anterior balance eran 2.600, en 70 parroquias, son 3.630 en 89 parroquias, que son, ademais, nas que hai un maior risco de lumes. E, ademais, duplicamos os kilómetros de vías municipais nas que se realizaron limpeza ata superar, agora mesmo son máis de 400 kilómetros, 410 exactamente, os que foron obxecto de limpeza no anterior balanzo eran ao redor de 200, a mitad. Consellería de Vivenda, cambio de acordo, seguimos dando pasos, como todas as semanas, para cumprir os nosos compromisos agora de poñer vivenda pública a disposición. Neste caso, non é unha promoción de vivenda pública, como se ven facendo nestas últimas semanas, é unha promoción feita pola Xunta de Galicia, pero chamados alojamentos compartidos, porque sabemos que un dos grandes problemas da mocidade é a necesidade de acceder a unha vivenda. Hai varias iniciativas, o bono Emancípate para os primeiros gastos tras independizarse, axudas ata 20.000 euros para mercar unha vivenda protexida, avais de ata o 20% do custe da vivenda, reserva que temos do 40% da vivenda protexida en aluguer, 25% en venda para os menores de 36 anos, pero, ademais, outra medida, ademais é o cumprimento dun compromiso anunciado, é construir os alosamentos compartidos, aqueles nos que a xente moza durante os primeiros anos pode vivir neles baixo este régimen de compartición. Comprometímonos na Xunta de Galicia a facer alosamentos compartidos nas cidades de Santiago, Lugo, A Coruña e Vigo. En Santiago e Lugo todos os trámites están moi avanzados. A previsión é, antes de que remate este ano, poder facer a licitación das obras. E, no caso de Vigo, os trámites ainda están máis avanzados e, por tanto, o acordo de hoxe é precisamente licitar as obras para construir 80 alosamentos compartidos na cidade de Vigo para menores de 36 anos, no barrio de San Pallo de Navia. O importe serán 9,6 millóns de euros. Dous acordos en materia de sanidade. O primeiro ten que ver co posto punteiro, o empeño da Xunta de Galicia en tomar acordos que sitúen a Galicia nunha posición cada vez máis punteira na materia de oncoloxía, na loita contra o cancro. Saben que hai varias iniciativas, por centrarme na que é o obxecto deste acordo, dentro do obxectivo que imos cumprir de ser a primeira comunidade autónoma en poñer en marcha un centro de protonterapia público que vai albergar a novísima, a avanzadísima e innovadora terapia de protóns. Ademais, vai estar centrada especialmente na poboación infantil. Queremos poñelo en marcha canto antes, un investimento moi importante,
60 millóns de euros, dos cales unha parte importante, 28, son, como saben, aportados pola Fundación Amancio Ortega e outra parte aportada pola Xunta de Galicia. Insisto que a nosa intención é que finais deste ano, principios do que ven a máis tardar, poida empezar a recibir xa os primeiros pacientes. Por eso seguimos dando pasos e tomando acordos para facer esta data posible e hoxe acordamos destinar 14,5 millóns de euros de fondos da Xunta de Galicia para adquirir os equipos de imaxe que necesarios para que poida funcionar correctamente, axeitadamente, o acelerador de protóns no centro de protonterapia. Por tanto, 14,5 millóns de euros, equipos de imaxe de última tecnoloxía para cumprir ese objetivo de poñelo en funcionamento canto antes. Outro acordo en materia de sanidade que englóbase dentro do Plan Integral de Reforma da Atención Primaria que anunciamos e que presentaremos nunhas semanas. Isto é froito de moitas reunións en grupos de traballo e unha vez que se definen, quedan definidos os acordos, as determinacións dos grupos de traballo, o seguinte é presentalo aos sindicatos e unha vez negociado que integren o global do Plan de Reforma da Atención Primaria. Pois ben, o que hoxe quero darlles conta é o que hoxe acordou o Consello da Xunta de Galicia facer seu as decisións ou as conclusións do grupo de traballo e inmediatamente serán presentadas aos sindicatos para que formen parte do Plan Global de Reforma da Atención Primaria. O de hoxe son as determinacións que integrarán o futuro plan de atención primaria referidas a persoal. Foi o que hoxe aprobamos para sometelo á consideración dos sindicatos. Un dos nosos objetivos principais, temolo dito repetidamente, é que os sanitarios gañen tempo para poder facer o fundamental, o máis importante que atender os pacientes, e iso que implica moitas cousas, entre eles reducir a carga burocrática para mellorar a calidade asistencial. Xa pusemos en marcha unha unidade especial de administrativos para aliviar deste tipo de tarefas os sanitarios e hoxe, esta medida xa estaba tomada, hoxe, como decía, seguimos avanzando e lle dimos o visto e prace a proposta para a planificación de recursos humanos de atención primaria que será de aplicación, unha vez sexa aprobado este plan, no que resta de década, do ano 2030. Xa decía que esta parte de recursos humanos será presentada inmediatamente aos sindicatos e consiste no seguinte. Queremos, lóxicamente, reforzar con novas prazas as diferentes categorías, especialmente nos centros de saúde e nos puntos de atención continuada, que ahora mesmo son os que máis o necesitan. Para iso, queremos seguir 3 criterios obxectivos. A poboación asignada nestes centros de saúde PACS, os que teñan máis elevada, lóxicamente, son os que necesitan máis profesionais, que a actividade asistencial quede situada significativamente por enriba dos limiares que marcan a media carga de traballo, onde este por encima, ali haberá que incidir moitísimo máis, e tamén que estes centros teñan capacidade para acoller e que a chegada destes novos profesionais sexa o máis eficaz posible. Estes son os 3 criterios e, polo tanto, unha vez que se negocie con sindicatos e empece a aplicarse o plan na súa integridade, non só nesta parte de recursos humanos, queremos ir desplegándoas hasta o ano 2030. Hai varias novidades. A primeira nesta proposta, vanse incorporar podólogos aos centros de saúde e deste xeito reducir os ingresos hospitalarios que se producen por doenzas dos pés, que son numerosos. Isto supón un paso máis na creación xa iniciada de novas categorías. Xa incorporamos os dietistas nutricionistas no ano 2025 e a intención do plan, o que hoxe se propor aos sindicatos, é ir ampliando progresivamente as prazas para cumprir os ratios que queremos acordar. Por exemplo, nesta proposta que hoxe aprobou o Consello está unha praza de enfermería por cada praza de medicina de familia. No caso de matronas, a ratio sería unha praza por cada 6.000 posibles pacientes, 6.000 mulleres, unha praza de farmacia e unha de traballo social por cada servizo de atención primaria, unha praza de fisioterapeuta por cada 12.000 tarxetas asignadas, unha praza de odontoloxía por cada 25.000 tarxetas e higienista dental por cada odontólogo, é dicir, por cada praza de odontoloxía unha praza de higienista dental, e tamén incrementar o número de psicólogos clínicos
para chegar a 50 no ano 2030. Estes son os obxectivos que empezaríamos en canto está aprobado este plan de reforma de atención primaria, e que se irían desplegando ata o ano 2030. Na parte de recursos humanos, digo, que parecía a máis necesarias de ir avanzando, empezas a negociar a nivel sindical hoxe mesmo, logo desta aprobación do Consello da Xunta de Galicia, e das restantes partes iremoslle dando conta según vayan estando concluídas polos grupos de traballo. Xa digo que a intención en unhas semanas aprobar no seu conxunto o plan de reforma de atención primaria, o plan global. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Economía, acordamos lanzar axudas para seguir promovendo o uso da madeira na construción. Axudas por valor de 5 millóns de euros, poderán beneficiarse tanto empresas como particulares, e as axudas son para nova construción, rehabilitación ou reformas. Hai unha novidade respecto a axudas de outras convocatorias, é que as achegas máximas poden chegar a 250.000 euros para os chamados proxectos singulares, que son aqueles que usen solucións técnicas por primeira vez, proxectos pilotos, e, polo tanto, que se esa primeira vez que se aplican en Galicia, terán un estímulo maior, coa intención de comprobalas, testalas e ver se son de aplicación a nosa comunidade autónoma. Penúltimo acordo, tamén da Consellería de Economía, que está dentro ademais é un compromiso adquirido no debate sobre o Estado de Autonomía, avancei que a Xunta pensaba promover unha ampliación de capital en recursos de Galicia para poder abordar novos obxectivos, que ao final o global é implantar instalacións que teñan que ver co aproveitamento dos nosos recursos, co obxectivo irrenunciable de que a poboación, sobre todo a que está no entorno, poida resultar beneficiada directamente. Xa o fixemos hai pouco co Parque de Mondigo, cun abaratamento moi sensible, moi importante do coste da enerxía para os habitantes da contorna. Para poder seguir cumprindo estes obxectivos, o Consello autorizou que se inicien os trámites para duplicar o capital de recursos de Galicia, que pase máis que duplicar dos 44 millóns actuais a estar como mínimo nos 100 millóns. A esta ampliación poden acudir todos os socios actuais e tamén outros novos socios que queiran participar cumprindo os requisitos que se exixen para ser socio de Recursos de Galicia. A Xunta, lóxicamente, socio actual, vai acudir a esta ampliación coa premisa de que a nosa participación, que ahora mesmo o 34%, se manteña nesa porcentaxe. Por lo tanto, hai que aportar recursos, pero vaise facer a custe cero para as arcas autonómicas, porque a Xunta que vai facer a chegar as súas participacións que xa temos en activos enerxéticos en Galicia, xa temos actualmente, e que agora pasarán a formar parte de Recursos de Galicia. En concreto, imos aportar, para seguir mantendo co capital ampliado no 34%, a participación do 31% que a Xunta mantén na distribuidora de gas Nedgia Galicia, e o 4% que Inega posúe en 6 parques eólicos ahora mesmo en Galicia. Eso será aportado como capital da Xunta de Galicia, por lo tanto, non haberá que traer outros recursos das arcas autonómicas para, nun capital ampliado, manter a nosa porcentaxe de participación. E o último acordo, que explicará máis polo miúdo o Consello de Cultura, chega nun momento moi oportuno, se mesmo arranca en Corea do Sur o Comité da UNESCO, que vai tomar a decisión sobre si a Ribeira Sacra obtén o recoñecemento como patrimonio mundial. Van ser unha vintena de expertos, 33 candidaturas, entre a que está a candidatura galega. Chegamos a este comité, e quero volverlo a agradecer, supoño que fará tamén o conselleiro, a colaboración conxunta, por suposto, de todos os asentes sociais, de todas as entidades, as administracións galegas, concellos, pero tamén do Goberno Central e do embaixador de España na UNESCO. Por lo tanto, agora chegamos á fase final, pero, dende logo, a candidatura da Ribeira Sacra é unha candidatura sólida, unha candidatura rigorosa e unha candidatura novidosa. E, polo tanto, dadas as datas, creemos moi oportuno facer balanzación e mellora dos bens da Ribeira Sacra con vistas a esta candidatura este momento decisivo,
sobre si a Ribeira Sacra obtén o recoñecemento como patrimonio. Ahora, para explicar máis pelo miúdo, dou a palabra ao conselleiro. Boas tardes a todos. Como ben apuntou o presidente, esta mesma mañá, hoxe dou comezo a esa cita decisiva para a Ribeira Sacra. Hoxe arranca en Busan, en Corea do Sur, a 48ª Comité de Patrimonio Mundial da UNESCO. Esta é unha edición, é unha cita decisiva porque será neste encontro, no encontro de Corea do Sur, onde os representantes de 21 países decidan se a paisaxe da Ribeira Sacra, a paisaxe da auga, acada esa ansiada declaración de Patrimonio Mundial da UNESCO. Gustaríame dar conta de como será este comité, explicar un pouco cal vai ser o proceso e determe tamén en comentar como chegamos ata aquí, como foi ese longo proceso para convertela nunha candidatura de país e cales son os resultados que tivemos ata agora. Como ben se sabe, o traballo para conseguir esta declaración de Ribeira Sacra como patrimonio mundial puxose en marcha hai nada máis e nada menos que 30 anos, pero acelerouse de forma decidida no ano 2017 co inicio dun expediente fundamental para a solvencia desta candidatura, que era a declaración de todo o territorio como ben de interés cultural. Ese fito acadouse no ano 2018 e permitiu garantir a protección dunha superficie de 180 kilómetros no que se inclúen os 26 concellos que forman parte da Ribeira Sacra. Este foi un dos fitos, un dos pasos máis importantes que se deron en todo o proceso da candidatura e, por suposto, marcou un antes e un despois na evolución da candidatura, tanto pola complexidade que tiña e que supuxo a nivel técnico como porque foi un paso necesario para posibilitar a necesaria aprobación da candidatura por parte do Consello Histórico de Patrimonio, condición previa para poder ser candidatada e poder estar na situación na que estamos hoxe. Dende entón, esta candidatura converteuse nun proxecto de país, pasou as fronteiras de Galicia, converteuse nun proxecto e unha candidatura do Estado e, desde logo, unha das principais actuacións, unha das principais liñas de traballo por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Foi un camiño longo, o que levamos percorrido en estes 30 anos, e, evidentemente, non foi un camiño exento de complexas problemas. Tuvemos que superar importantes retos, como ben saben, un dos máis importantes foi no ano 2021, cando, en coordinación co Goberno de España, tomamos a decisión de aprazar a presentación da candidatura. Foi unha decisión difícil, complexa, pero creo que a facíamos dende o convencemento de que era o mellor, que era o máis recomendable para a Ribeira Sacra e, polo tanto, para Galicia, para España e para a candidatura. Ese aprazamento permitiu-nos traballar nun novo expediente que acredita con toda a rigurosidade, calidade e forza esos valores excepcionais da Ribeira Sacra. Foi froito de todo este proceso, de todo este traballo, hoxe a candidatura de Ribeira Sacra, a paisaxe da auga, é unha candidatura moito máis madura, moito máis firme e, por suposto, unha candidatura sólida que ofrece unha nova lectura da paisaxe onde a cultura da auga adotou dun patrimonio híbrido excepcional que aínda non está suficientemente representado nesa lista de patrimonio mundial. Ademais, ao longo destes últimos meses, puxemos en marcha diferentes accións para a posta en valor da candidatura. Presentouse en Fitur, na feira de turismo máis importante do país, reunímonos cos embaixadores dos 21 países en España que van a estar representados nesa cumbre de Patrimonio Mundial para que fixeran de enlace na labor diplomática e coñeceran a candidatura de primeira man. Viaxamos en 2 ocasións a París para explicarlle o expediente ao embaixador de España ante UNESCO, Miquel Iceta, e nos reunimos tamén co subdirector de Cultura da UNESCO, Ernesto Otone. Mantivemos diversos encontros co Ministerio de Cultura para unir forzas e pactar esa estrategia común e iniciamos unha importante, unha intensa labor diplomática co fin de reunir esos apoios necesarios que nos permitan acreditar ese valor
da candidatura Ribeira Sacra. Tamén é certo que nestes últimos meses recibimos o informe de ICOMOS, o organismo asesor da UNESCO, que, como ben saben, non é un informe vinculante, que ten a responsabilidade de resolver o expediente e ese Congreso de Patrimonio Mundial que se está a celebrar, e que, dende logo, destaca fundamentalmente aspectos moi positivos que nos convidaron a seguir traballando e que convenceron tamén o Goberno de España para seguir defendendo a candidatura. Foron anos de traballo, de estudo, que, desde logo, corresponde agradecer a todas as persoas que fixeron posible soñar con esta candidatura, a todos os técnicos implicados e que nos permitan que hoxe, ademais, como ben apuntaba o presidente, tamén co compromiso con esos máis de 8 millóns de euros que leva invertido a Xunta de Galicia, hoxe a Ribeira Sacra, xa só polo feito de ser candidata á Declaración de Patrimonio Mundial, sexa un territorio máis vivo, máis coidado e, por suposto, moito máis recoñecido. A cita en Corea do Sur comezou hoxe, o fixo despois de que onte se completara o rexistro de participantes e se celebrara a ceremonia de apertura, durará ata o vindeiro mércores 29 de xullo e ao longo destas xornadas están previstas diversas actividades, entre as que destaca, por suposto, a avaliación dos 33 expedientes que aspiran a acadar o máximo recoñecemento patrimonial por parte da UNESCO. A candidatura Ribeira Sacra, Paisaxe da Auga, será a número 29 desas do total de 33 e tendo en conta que a valoración se empezará a facer dende este próximo venres ata o próximo luns, está previsto que coñezamos a decisión sobre esta candidatura, sobre a candidatura de Ribeira Sacra, entre o domingo 26 ou o luns 27. Ademais, é importante destacar que as candidaturas non compiten entre sí. Por lo tanto, todas teñen opcións de acadar o máximo recoñecemento da UNESCO. Da análise das candidaturas ocuparánse os embaixadores, cos que xa dicía antes que tuvemos intensos contactos dos 21 estados representados en ese Comité de Patrimonio Mundial. Os países que decidirán se Ribeira Sacra reúne esos valores excepcionais e universais precisos son Armenia, Azerbaixán, Bangladesh, Chequia, Granada, Xamaica, Kazaxistán, Kenia, Kuwait, Líbano, Mongolia, Perú, Polonia, República de Corea, Senegal, Suiza, Togo, Turquía, Ucraína, República Unida de Tanzania e Vietnam. Representando a Xunta de Galicia, participa nesta cita o director xeral de Patrimonio, Ángel Miramontes, que está acompañado xa alí polo coordinador da candidatura, Mario Crecente, xunto co equipo designado por parte do Ministerio de Cultura e o embaixador de España na UNESCO, que é quen ten que facer as labores diplomáticas na defensa desta candidatura. Para rematar, quero agradecer o traballo feito durante todos estes anos por todos aqueles que participaron dunha forma directa na elaboración da candidatura Ribeira Sacra, Paisaxe da Auga. Administracións, por suposto, apuntaba o presidente, a leal colaboración do Goberno de España e do Ministerio de Cultura e do Embaixador de España na UNESCO, Miquel Iceta, e o Ministro de Cultura, Ernesto Urtasun, e todo o seu equipo, que está, ademais de convencido da calidade da candidatura, está perfectamente representado tamén en Corea do Sur para a defensa e para os traballos de defensa da candidatura, tamén aos técnicos da Xunta de Galicia e os técnicos externos que participaron no proceso, asociacións, entidades, axentes presentes no territorio, concellos e diputacións, todos remamos a favor desta candidatura extraordinaria. Nunca deixamos de confiar no valor desta candidatura, da potencialidade da Ribeira Sacra, pero está claro que sen a colaboración de todos eles sería moi complicado, prácticamente imposible, estar hoxe aquí cunha candidatura sólida, rigurosa e cun apoio unánime e indiscutible sobre o seu valor universal e excepcional. Agardo que teñamos boas novas de aquí a unha semana. Por suposto, estou á disposición de calquera pregunta que queran facer en relación a este asunto ou algún outro asunto que poida ser de interés.
Boa tarde, conselleiro. Dúas cuestións. A primeira relativa ao que está explicando a Ribeira Sacra. Mencionaba o informe de ICOMOS pola información que ten, os contactos que poden ter, considera que ese informe desfavorable xa está amortizado ou non terá un peso decisivo, mellor, na decisión dos que se reúnen durante estes días en Corea do Sur. E a segunda cuestión é relativa ás conclusións do Pacto da Lingua que presentaron a semana pasada, que xa foron salindo escalonadamente reaccións, desde os partidos da oposición, a sindicatos ou asociacións sociopedagóxicas que mostrábanse críticos, por dicirlo así, cunha falta de maior concreción ou que non houbera máis, algúns decían, valentía á hora de abordar cuestións como a modificación ou derogación do decreto no ensino. Cal é a súa valoración disto? Gracias. Moi ben, moitísimas gracias. Bueno, en relación ao primeiro asunto, como apuntei ao principio, ICOMOS é un organismo asesor, pero, dende logo, en ningún caso as súas resolucións teñen un valor decisivo na elaboración das candidaturas. É certo, ademais, e así está acreditado, que nos últimos anos o factor de concordancia entre os informes de ICOMOS e as resolucións de UNESCO cada vez son máis diferenciais. É certo que é un informe preceptivo, é un informe que fala de algunhas cuestións que, evidentemente, reflexan a complexidade de unha candidatura que ten un extenso territorio, pero pon en valor cuestións moi importantes sobre modelos de gobernanza, sobre o estado de conservación, sobre a implicación das propias administracións, sobre o valor universal do territorio, que non só nos fan pensar a nós, sino que, ao final, como eu apuntaba, esta é unha candidatura de país, unha candidatura do Goberno de España, e é certo que tanto o Ministerio de Cultura como o Embaixador de España na UNESCO tiñan clarísimamente definido que, aínda que con ese informe de ICOMOS, a candidatura tiña a solvencia suficiente para poder ser defendida. Isto non é un tema menor, porque, evidentemente, o Goberno de España ten unha certa reputación en UNESCO e a decisión adoptada polo Goberno de defender a candidatura pese a ese informe de ICOMOS creo que avala o traballo feito e a rigurosidade da propia candidatura. Por lo tanto, non entramos en se está amortizado ou non, o que si creemos é que unha vez salvado ese informe, cando o Goberno de España decide presentar a candidatura e defendelo, porque está seguro e convencido da solvencia e da rigurosidade da mesma. En o que respecta ao Pacto pola Lingua, eu creo que esta semana pasada vimos unha semana moi intensa. Creo que o acto celebrado, o multitudinario acto celebrado o pasado mércores, onde estaba presente a inmensa maioría das entidades que representan a sociedade galega, participaron en un evento histórico no que se explicou polo miúdo ou se dou o avance dese documento que sae dun proceso de participación pública. Este foi un proceso aberto no que participaron máis de 130 profesionais, nos que houve tamén un proceso por parte das entidades do país, máis de 200 entidades consultadas directamente, onde houve un buzón, un proceso de participación no que a xente puida chegar as súas propostas. Este é un documento que recolle, sintetiza todo ese proceso e que agora continúa o seu trámite. Non é un documento de base, un documento de negociación. Eu, a verdade é que lamento, sinceramente, a acollida tan dura que tuvo nos seus primeiros, xa non digo días de vida, sino nas súas primeiras horas ou minutos de vida, porque este documento foi achegado ás forzas políticas ás 11:45 do pasado mércores, e as primeiras declaracións, nun documento tan complexo como este, con casi 700 medidas, entendo que con unha hora para poder ver o documento se me fai moi pouco tempo para poder analizalo de forma concienzuda, de forma tranquila e sosegada. Agardo que despois desas primeiras reaccións sexamos conscientes do momento histórico que estamos a vivir, despois da aprobación da Lei de Normalización do ano 83 e do Plan Xeral de Normalización da Lingua do ano 2004, nos comprometimos a facer un traballo intenso, un traballo moi riguroso, e creo que é un moi bo documento de partida para establecer unha negociación. Espero e desexo que sexa percorrido e agora veremos cal é o seguir os seguintes pasos que vai dar este documento con ese inicio do proceso de negociación que, por lo que temos entendido, se producirá no Parlamento galego. Desexamos, de verdade, que teñamos a altura de miras a responsabilidade para poder enriquecelo, para poder facer, por suposto, aportacións dentro dun documento, como decíamos antes, consensuado coa sociedade galega. Este é o marco
no que temos que traballar porque a propia sociedade así non lo dixo, e a partir de aí estaremos atentos tamén a cales son as propostas do resto das formacións políticas que a día de hoxe, 5 días despois de presentar o documento, todavía non as coñecemos. Esperemos que podamos ter a ben coñecer cales son as aportacións do resto das formacións políticas e se abra ese necesario diálogo para acadar ese importante pacto pola lingua. Sí, bons días. Con respecto a esta cuestión que acaba de comentar, quería preguntar hasta que punto, hasta onde vai chegar a Xunta nos cambios que pode ter o novo documento con respecto a outros plans, concretamente o do plurilingüismo, que é un pouco no que se centran os partidos políticos e diversas entidades. Non sei se xa podría avanzar, se está disposto a realizar cambios importantes para chegar a acordos. Gracias. Moi ben, moitísimas gracias. Bueno, a ver, eu creo que hai un tema que non debemos de olvidar. A sociedade galega participou e falou, non? E falou, eu creo que uns términos donde non hai ninguna dúbida que quere un ensino en equilibrio, un ensino onde se acrediten a competencia xa non son as dúas linguas, no castelán e no galego, senón tamén no inglés, un ensino plurilingüe no que o galego ten que ter un espacio central, non? Sempre que se fale de equilibrio lingüístico, creo que neste documento que se acredita que hai un movimento, hai un cambio de posición, hai algunha referencia dentro do documento a que se abre a posibilidade de facer axustes na norma que permitan que, igual que necesitamos actualizar un documento que ten de base no ano 2004 e a sociedade galega mudou por completo, tamén é certo que hai algúns axustes que poden mellorar esa presencia do galego e ese prestixio do galego en distintos ámbitos. Falar do decreto, falaba vostede de que os partidos políticos poñen o acento no decreto. Bueno, creo que isto é unha cuestión máis que de polémica ou de problema social, é unha cuestión de estrategia política. Non creo que cando falamos do plan, falamos de preto de 700 medidas, falamos de 11 sectores nos que actuamos, falamos dunha sociedade que mudou de forma clara nestes últimos anos, que temos retos importantísimos nos que hai que traballar, a inteligencia artificial, as novas tecnoloxías, as novas formas de comunicación entre a xente nova, os retos que temos tamén nunha sociedade cada vez máis urbana e, por tanto, creo que aquí se dá solución, se aplican medidas para intentar atallar esos problemas e prestixiar o uso do galego. Entendemos, e así tamén se reflite no documento, non é un problema de competencias, non está acreditado que sexa un problema de competencia, porque as competencias están acreditadas en todos os informes que manexa a Consellería de Educación, as competencias en galego, senón está nun problema de uso e de prestixio social. Aí van dirixidas unha parte importante das medidas, pero efectivamente dentro, sin entrar tamén nun reduccionismo, nun documento tan amplio, si é certo que sabemos que vai estar unha parte do debate no ámbito do ensino e creo que se fai unha lectura tranquila e sosegada do documento, hai medidas que evidentemente permiten observar que se fala da modificación da norma, que se fala sempre dentro do equilibrio lingüístico e que se fala de axustes que permitan mellorar e prestixar o uso de galego no ámbito do ensino, entre outras, como dicía antes, casi 700 medidas. Pero no ámbito do ensino, para darlles un dato, hai aproximadamente un cento de medidas que están vinculadas exclusivamente a accións directas nos ámbitos educativos, no período de 0 a 6 anos, na ensinanza obligatoria, tamén na formación profesional, tamén no sistema público de universidades. Creo que aí temos que actuar, temos marxen de mellora e este documento así o reflicte. Moi ben, moitísimas gracias.
Boa tarde, presidente. Dúas cuestións referidas a declaracións do ministro de Facenda esta fin de semana na SER. Unha delas sobre financiamento. Pedíalle a Xunta que abandone o victimismo, dicía, e que se poña a negociar bilateralmente co Estado. En referencia ao traspaso da P9, aseguraba o ministro que o que a Xunta quere é que o Estado lle poña un laciño á P9 e que a traspase libre de cargas. Que opina destas dúas declaracións? Gracias. Sí. A primeira, bueno, se o ministro quere chamarlle victimismo a deixar a Galicia nesa proposta como a segunda comunidade autónoma de 17 con peor financiamento, eu non lle chamaría victimismo, chamaríalle injustiza inexplicable. Por lo tanto, é o que estamos denunciando e a única maneira de solucionalo é dicirlle que se fagan as cousas como se teñen que facer. Se nós temos unha rebaixa tan importante na nosa porcentaxe de financiamento é porque hai algunhas comunidades autónomas que van ter un aumento como mínimo nesa mesma proporción. E para poder facer iso, por eso quere as reunións bilaterais, por eso non quere reunirnos a todos e por eso quere seguir adiante. Eu o que lle digo é que de vitimismo nada. Os números cantan, dato mata relato, e Galicia pasa de estar nun financiamento non dende logo que quixéramos, sempre imos reclamar máis, pero nunha posición neste momento relativa infinitamente maior da que nos quere colocar o ministro con este sistema de negociación bilateral para darlle moito a algúns a costa de quitarlle moito a outros, que estes outros casualmente somos Galicia. Por lo tanto, esa é a razón da nosa posición e esa é a posición que imos manter. O que de todos fálase e repártese entre todos. E o ministro o sabe, por eso non o quere facer así, porque o que de todos quere repartilo entre uns poucos. A segunda pregunta, primeiro un respeto, non? Estamos falando dunha competencia que pideu o Parlamento de Galicia por unanimidade. Eso do laciño, na miña opinión, sinceramente, sobraba. Supoño que sería un lapsus. Se por laciño entende que queremos unha competencia financiada de abondo, que é o laciño que lle pon as competencias, as traspasos que está facendo, por exemplo, a Cataluña, pois sí, efectivamente, vou repetir o que digo sempre, non queremos máis que ninguén, pero tampouco menos. Se ele entende que esa competencia que nas condicións que nos queren pasar os propios partidos cataláns están dicindo que así non a quererían para eles, pois nós queremos o laciño que lle pon as competencias que traspasa a Cataluña o País Vasco, por exemplo. E, por outra banda, está deixando en moi mal lugar os partidos da oposición, porque non debe ser consciente de que tanto o Partido Socialista como especialmente o BNG están dicindo que a competencia ben financiada perfectamente. E o propio ministro responsable do financiamento decía onte nesa mesma entrevista que para iso temos o noso orzamento, que pretendemos que co orzamento do Estado se financie unha competencia que vai ir para Galicia, que a financiemos co noso orzamento. É tan palmario, é tan claro, primeiro, que o Parlamento de Galicia, xa non só a Xunta, xa non só o Partido Popular, tiña razón, que si se modificou ese acordo era para que o financiamento pasara de asumilo o Estado a ter que asumilo nos, que casi non facía falta, pero ao final o confirmou e eu agradezo ao ministro que as cousas son así. A competencia ven sin o financiamento asegurado e o Goberno Central pensa que xa temos que a financiemos nós. O malo é que deixa en evidencia a postura insostible do Partido Socialista e o Bloque apoiando en Madrid o que rexeitaron en Galicia. Que tal? Bo día. Eu quería facerlle unha pregunta. Quería saber se nos pode facer unha valoración da victoria da selección española onte no Mundial. Gracias. Bueno, é unha valoración, primeiro, persoal. Eu estou personalmente moi feliz. Creo que como inmensa maioría dos galegos. E creo tamén que hai razóns para estar orgullosos e contentos. E vímolo onte. Eu presenciei nunha pantalla na cidade de Vigo, xunto con miles de persoas, e esta mesma escena foi repetida en moitísimos lugares de Galicia, onde a xente estaba orgullosa, porque nos gusta o deporte, porque nos gusta que gane a selección do noso país. Foi un enorme orgullo, ademais, ver a Borja Iglesias levantar a Copa do Mundo coa bandeira galega na súa cintura, creo que é un perfecto resumo de como entenden isto a inmensa maioría dos galegos e galegas, os que e as que din que
que non o viron porque non lles interesa, casualmente nunca lles interesan as cousas de este tipo. Pero creo que o que están facendo é mezclar a política co deporte, que non ten por que ser así. Isto é un orgullo colectivo que deberá trascender as ideoloxías. O que pasa é que sempre mezclan a ideoloxía en todo, pois non acaban de entendelo. Eu estou moi orgulloso do punto de vista persoal, porque me gusta o fútbol e porque me gusta que gane a selección do meu país. E se ademais había un galego na selección, moitísimo máis. Nada, unha cuestión relacionada co tema do traspaso da P9. Queríalle preguntar se vostede vai manter esta postura que mantén agora, é dicir, de que sexa o Estado quen financie todo ese traspaso, se hai un cambio de goberno o ano que ven. Gracias. Por suposto, que non podería facelo de outra maneira. Galicia non pode aceptar un traspaso que ademais coas condicións que votaron a favor tanto o Bloque como o Partido Socialista, que poden supoñer miles de millóns, o temos cuantificado. Galicia non pode. As competencias son transferidas a coste cero. É así, ese laciño do que fala o ministro son as condicións que se non existise non aceptarían un caso a transferencia ás comunidades autónomas que as están recibindo últimamente. Neso consiste, neso consistiu despois de moito loitar a transferencia que nos fixeron do litoral e, polo tanto, eu teño que manter esta postura e que non concibo outra maneira. E, dende logo, agardo que se hai cambio de goberno en España, como eu espero, estas condicións se entendan, que creo que vai ser así. E, dende logo, se non for así, eu, como presidente da Xunta de Galicia, non podería aceptar esa transferencia nas condicións que se nos queren impoñer agora mesmo. Boa tarde, presidente. Unha cuestión é preguntar se vostede tamén considera como considero que a acollida que tuvo eran as conclusións do plan de Río foi por parte da oposición acollida dura, nese sentido, que non quero dicir así, non se leron a fondo o documento, non, que se lles presentou. Gracias. Home, non hai ninguna dúbida, só estaban valorando un documento de moitísimas follas, non sei canto pasou, debe pasar 1 hora, 2 horas, e xa estaban falando del como se coñeceran de toda a vida, é un perfecto retrato, non debido ás súas capacidades, pero sinceramente creo que cando exaseras, cando decidiches que algo non te vai gustar, como tantas cousas que deciden que é así, antes incluso de coñecelas, estánse retratando perfectamente. Lamento que sexa así, pero esta é a oposición que temos. Moi ben, moitas gracias.